unha alternativa para facer ese cambio de rumbo nas políticas que fan falta con urxencia en España, en Galicia, con máis forza que está en Ourense, que é unha provincia que a vista da última enquisa de poboación activa está quedando despoboada, sin o máis importante que son as persoas, envellecida e sin oportunidades de empleo. Por tanto, esta sería unha zona prioritaria para actuar sobre os colectivos máis desfavorecidos e os territorios máis abandonados, como é o caso de Ourense. No dixo todo el, pero así andar. O máis condensado posible a mensaxe. Vale. Un novo 1º de maio nunha conxuntura económica das peores destes últimos anos outra vez. Creíamos que xa podíamos ir empezando a recuperar tal e como nos intentan vender desde o goberno, engañando a cidadanía como nos están enganando, non é certo. Hai máis pobreza, hai máis deterioro no mercado laboral e nós o que decimos que este 1º de maio temos que salir con contundencia á rúa a decir que basta xa, que xa está ben, que non podemos seguir soportando estas cifras de paro, que non podemos seguir soportando estas cifras de pobreza e, dende logo, decirle a estes gobernantes novos que volverán a salir nas furnas que hai que dar un paso adiante, que hai que ser valientes, que hai que apostar por políticas de emprego e apostar por que a xente salga desta pobreza social e salarial que temos neste momento e, sobre todo, en Ourense, pois vistos como vimos esta semana pasada os datos da EPA que volven a ser totalmente demoledores para a nosa provincia.